Ahora, NG, Organización Revolucionaria Armada pola nosa hora, quere informar ao pobo de Burela da súa decisión de abandonar a clandestinidade para reunir o maior número de apoios entre os nosos compatriotas. A hora NG nascía por estas datas hai agora 13 anos. O motivo da nosa loita era, e é claro, a integración do noso país, Burela, no fuso horario que xeográficamente nos corresponde, GMT igual a 0, unha hora menos que en El Pardo. Considerando que os beneficios económicos, sociais, sexuais, lúdicos serían de suficiente trascendencia como para que a nosa luita fose a morte. Para sorpresa de propios e extraños, un grupo de intrépidos xovens decidimos botarnos ao monte Castelo e comezar a luita armada para a integración de Burela no fuso horario que lle corresponde, GMT igual a 0, unha hora menos que en Recoletos. Decidimos que a nosa primeira acción armada fose a boicotaxe da celebración da pasaxe do ano pola hora da meseta, que habitualmente se celebra no noso pobo. Para levar a cabo esta acción, decidimos deixar sen suministro eléctrico á vila de Burela durante unha hora, desde as 11:30 até as 12:30, pola hora española, para así obrigar ás burelás e aos burelaos a celebrar a pasaxe do ano pola hora que naturalmente nos corresponde. Porén, o noso manual de El guerrillero en casa foi moito efectivo e o exceso na mistura das cuantidades. Facer bombas non é o mesmo que facer tartes. Fixo que o artefacto explosivo nos levase a deixar sen suministro eléctrico a Burela durante máis tempo do que desexábamos, así que nen hora borbónica nen hora burelá. A nosa inexperiencia con a utilización de armas levounos a un profundo período de reflexión no seo da organización, que desembocou na decisión de declarar un cesarfogo permanente e a de informar ao Concello do lugar onde se topaba o noso arsenal militar. Estamos pendentes de que Protección Civil veña a recoller as armas, bazocas, explosivos e rifles. A nosa inoperancia no nivel militar levounos a procurar un campo no que nos pudésemos movimentar de forma máis audaz, algo no que certamente fósemos expertos. A conclusión foi unánime: a festa! Por iso, para o próximo 31 de decembro, queremos manifestar o noso total apoio á festa que se celebrará no Paz Tiramillas, na cual temos coñecimento de que se celebrará a pasaxe do ano pola nosa hora lexítima, unha hora menos que no pequeno imperio. Aguardamos que esta festa conte con grande acollida. Se a asistencia non for masiva, non descartamos voltar ás armas como método de conscienciación do pobo. Se non é con festas, será con cloretita. En Burela, as uvas pola nosa hora, denantes mortos que adiantados. Galiza célibe! Poder popular! Eu gosto de mamar. Ai, nos peitos da cabritinha. Eu gosto de mamar. Nos peitos da cabritinha.